Meu nome é Manuel, son axente medioambiental e hoxe aquí represento a moitos compañeiros da nosa asociación que se chama Profoga, Asociación de Axentes Forestais, e un dos nosos traballos, dos múltiples traballos que temos, é a extinción de incendios forestais. Neles, desde esta asociación, nos demos conta que nos conocemos todos moi ben. Somos desde bombeiros forestais, fotobombistas, axentes, técnicos, facemos unhos grupos de traballo, unhos equipos de traballo moi fortes. E nos demos de conta que tiñamos unhos compañeros que apenas conocíamos, que son os pilotos dos avións, que son esas persoas que sempre andan pro aire, que sempre son como os anxos, que sempre cando hai un salto de lume, cando hai un problema, veñen, fanos esas descargas que nos dannos sempre o millor deles. Cada vez que fan algo están arriscando moito, baixan con esas máquinas a toda potencia, deixanse caer encima nosa, que nos deixan sempre asustados. E nos demos conta que apenas tiñamos contacto con eles. Quizás sean do noso equipo de traballo os que menos contacto temos, porque só os escoitamos por os portófonos. Entonces naceu a idea, fai un ano, de facer unha homenaxe a todos aqueles que, arriscando a súa vida, foron defendendo o noso patrimonio e a vida dos nosos equipos de traballo, porque máis dunha vez nos teñen sacado do lume, sin eles sabelo, pero máis dunha vez. Entonces, sin máis, agradecervos a todos de corazón por asistir en estas condicións socioclimáticas. É unha homenaxe que quixemos representar en esa escultura que quede aí para sempre, que fai ver o traballo en equipo que temos que desenvolver tantas persoas para que isto funcione, desde o político que fai a lei hasta o técnico de distrito, hasta o bombeiro, hasta o piloto. Quixemos representar aí un pouquinho en esa estatua. Este acto pretende recoñecer a entrega e o valor de todos os que poñen en risco a súa vida para defender o noso patrimonio natural, as nosas casas, familias, a nosa historia. O seu compromiso, a súa dedicación e a súa entrega moitas veces caen no olvido, no esquecemento, despois de que o lume se extingue. Moitas gracias por asistir a este acto. Tentarei ser breve, xa que hoxe o protagonismo non é para nós, ni será, senón, por desgracia, este protagonismo é para os que non nos van a volver a acompañar en esas xornadas interminables da batalla contra o lume. Como ben sabedes, esta homenaxe nace dos accidentes aéreos ocorridos nos últimos anos. Falamos de perdas humanas, de orgullo de persoas que desempeñaban funcións nas labores de extinción de incendios forestais. No ano 2020, na Serra de Santa Eufemia, foron Jorge Manuel Santana Xardín e Maximiliano Praza Bretón. E no ano 2022, nos Montes de Penatrevinca, Santiago Durán Alzugaray. Nesta homenaxe, sen ter intención de deixar a ninguén no esquecemento, queremos nomear os que hoxe nos acompañades neste acto de recoñecemento. Empezarei polos socios da Profoga, Axentes Ambientais de Galicia. Moitas gracias por estar, por acompañar e por esa gran dedicación vocacional para defender o noso medio. Miguel e Alberto, moitas gracias. Sen vos isto non sería posible. Compañeiros bombeiros forestais, agradecidos de formar con vos ese tándem que moitas veces se torna casi perfecto na loita e na defensa contra os incendios forestais. Comunidade de Montes de Santa Mariña de Río Caldo, gracias por prestar os terreos desinteresadamente para a colocación desta escultura. Compañeiros dos helicópteros de coordinación, gracias por axudarnos a ver dentro do aire o que moitas veces nos non alcanzamos a ver. Gracias pilotos, avións de carga artera, en terra e helicópteros, por esas descargas no momento máis oportuno e necesario. Bendito ruido que se escoita no aire cando chegades. Bombeiros voluntarios de Ponte da Barca e compañeros do Instituto de Conservación da Natureza e da Floresta, gracias por defender o mesmo que a nos
Alén da Raya, Orgullo Transfronterizo. Corporación Municipal de Lobios, gracias, y muy en particular a su alcaldesa, María del Carmen Yáñez, por la tu amabilidad. Siempre total colaboración para este acto que llega a su solución. Su delegado de gobierno murense, don Emilio González Afonso, muchas gracias por la su asistencia a este acto. Director General de Defensa de Monte, Manuel Rodríguez, gracias por estar ahí siempre. Este colectivo te aprecia. Agradecimiento también a todos los representantes de la Consellería de Medio Rural que hoy se interesaron por querer estar en este acto. O escultor Toño Monteiro, creador y pai de esta bonita obra que tenemos aquí con nos, que representa a luta das persoas contra o lume. Elemento natural que tornou de ferramenta do rural a elemento moitas veces catastrófico. Como nos dixo Toño, agardo que esta obra nos consciencie para aprender a respectar o duro e sempre traballo destas persoas anónimas que seguirán loitando contra os incendios forestais. E como non, o eixo fundamental desta homenaxe, mil gracias aos familiares dos pilotos falecidos por estar hoxe compartindo este momento con esta gran familia. Queremos darvos as máis nosas sinceras condolencias. Esta estatua vai polos vosos. Tamén por todos aqueles que xa non están con nós e que con profesionalidade entregaron a súa vida na defensa do patrimonio natural, en especial aos falecidos en incendios forestais, protagonista este que maltrata ano tras ano dúas terceiras partes do noso territorio. Moitas gracias a todos e a todas. Damos paso ahora mismo al director general de Defensa del Monte, Manuel Rodríguez. Todos ellos se han dejado la vida en lo que nosotros hacemos día a día. No los olvidemos. Y recordad siempre, honor a quien honor merece. Muchas gracias. Vamos a recordar también a un compañero noso, Javier Vieitez, que también morreu estando de servicio cando chamaron por un incendio, saleu e tuvo un paro cardíaco no monte, quedou ali un compañero noso tamén acto de traballo. Entonces vamos a dar a palabra a familiares de Maximiliano Plaza Bretón. Ya se han dicho bastantes cosas, creo que ya lo que yo puedo decir pues prácticamente está dicho, pero sí quiero dar las gracias a todos los que han hecho este homenaje, pues a todas las familias, pues a todos los que defendiendo el medio ambiente, bien por medio aéreo, bien terrestre, porque esto está claro que lo han comentado antes, que es un equipo y que para que funcione bien, el equipo tiene que estar bien organizado para que dé el fruto que debería de dar el máximo. Entonces, sí, quiero dar las gracias a todos los organizadores, pues alcaldesa, junta, todos los miembros que han hecho posible este evento en nombre de la familia de Masi y de todos los fallecidos. Muchas gracias. Voy a hablar el señor Augusto Mariño, representante de la Cámara de Ponte da Barca. Muito bom dia a todos. É para mim um gosto enorme associar-me a esta justíssima homenagem a todos aqueles que deram a sua vida para a proteção de um futuro coletivo. Cumprimento em primeiro lugar minha colega Mari Carmen. É sempre um gosto enorme estar aqui. Cumprimento o Sr. Diretor-Geral, Presidente da Associação, e nas pessoas destas entidades, todos aqueles que disponibilizam a sua vida para que outros possam viver mais. Estamos a falar do futuro, estamos a falar do ambiente, estamos a falar de homens e mulheres que disponibilizam a sua vida para que a vida possa ser mais prolongada. E nessa medida, cumprimento as famílias hoje aqui representadas, dando-lhes, neste momento muito emotivo, um agradecimento, porque os seus entes queridos
os seus familiares, tal como os homens e mulheres, tal como os soldados da paz, que vão para uma frente de combate, uma frente injusta, na proteção de vidas, de outras vidas e do meio ambiente, só o fazem com o apoio da sua família. E, portanto, quero-vos deixar aqui um agradecimento, uma palavra solidária de um povo amigo, de um povo que está hoje aqui presente, homenagear também os vossos familiares.